xornada tensa e dende logo que trae indignación por parte dos traballadores, por parte dos representantes dos traballadores, indignación porque, según nos traslada a empresa, a proposta que se nos plantexa onte de peche de parcial de instalacións que conlevaría a partir do 30 de xunio despidos e demolición incluso de parte das instalacións, ben, ou ten o seu nacemento en unha proposta ou acordo das administracións, proposta que desde logo non foi nunca trasladada á representación dos traballadores, con nós nadie falou, nin na Xunta de Galicia, nin o Goberno. Non sabemos cal é a súa postura. Indignante é que unha hora antes de que se sentaran a falar deste tipo, desta proposta que saliu dai, estuvéramos nós reunidos co Ministerio de Industria e a nós non se nos di nada de cal podía ser a solución que les iban a plantear, e desde logo non nos parece correcto que dende a Xunta de Galicia se fale ao mellor de propostas ou alternativas, que non hai alternativa ninguna aquí por parte desta proposta, pero bueno, que se fale de unha postura sin falar co comité de empresa. A día de hoxe seguimos esperando unha reunión do Conselleiro de Industria e do presidente da Comunidade Autónoma de Galicia, o señor Feijóo,